fomos tamén facendo melloras, bueno, pois o tema, por exemplo, pois vimos está a rematar a semana que ven o tema do aire acondicionado que faltaba na sección segunda. Eso por unha banda, non? Por outra banda tamén vimos a anunciar que é unha obra que se vai facer de reubicación á sección de menores de Fiscalía, esa vez que está vai subar menos á sección de menores de Fiscalía, vai se reubicar todo o que é a Secretaría da sección de menores e vanse crear os espazos diferenciados para o menor de Bella, que é a tenda, e máis para adultos. E, bueno, pois, con esa inversión que, sumado todo, pois, pasa dos 300.000 euros, porque tamén aquí sabedes, en aquel momento tema judicial que se puso da Policía Autonómica, levábamos, teño aquí a Manolo para non olvidarme, que levábamos por agora, sin estos 65.280, creo, máis os 65, máis de 200.000 euros.